A importancia do salón para a nosa empresa está en angariar contactos para facer futuros clientes, ampliar o número das ventas e a presenza da Global Lube no mercado dos lubrificantes aquí en Portugal. Sí, a Global Lube traballa con até 4 marcas de produtos. Gulf fabrica pela total España, que é o principal objetivo da Global Lube, é implementar a venda de Gulf no distrito de Leiria. Somos importadores para o distrito de Leiria e, além disso, traballamos no resto do país pois a marca GRO, Global Racing Oil, unha liña de aditivos que Ardina, Carcare, unha fábrica holandesa, e depois unha terceira marca de lubrificantes que é Luberol, sempre fabrica pela a fábrica de Cameroil en España tamén, e sempre óleos de prezo, para que sempre a cliente que quere marca, quere precio, cualidade, e depois que quere solo precio. Entón, temos nos adaptamos a cada tipo de cliente. No, o objetivo da Global Lube é atender única e exclusivamente a retallistas, a casas de pezas. A ver, tendo en conta que a Global Lube arrancou o 1 de abril, estamos a crecer mes a mes, non estamos aínda no ponto onde temos que estar, mas estamos crecendo mes a mes. Estás optimista en relación ao futuro? Sí, optimista.